Na República Dominicana, a 3 horas de Santo Domingo, atopamos un dos primeiros destinos turísticos do mundo, Punta Cana. Un lugar con temperaturas medias de 26 graus todo o ano e con praias interminables de area branca e augas cristalinas. Entre a súa poboación mestiza tamén hai moitos galegos que gozan do seu ocio nocturno e das moitas posibilidades para o tempo de lecer. Hoxe en Galegos no Mundo visitamos o paraíso, Punta Cana. Ya estamos entrando na zona de Dominicus, hai unhas palapas, piscina de auga natural. Vimos así pola noite un licor store que é como un botellón, pero controlado. E a zona de parada dos autobuses que se moven pola zoa e logo os cargos coa música sempre a todo volumen. 5.000 pesos a la pelea máis rápida. Tranquilidade aquí non existe. Esta é a playa grande de Valladolid, que a maioría da xente de aquí do pobo dedicase ao transporte de xente para ir a Saona. Cando o hotel está cheo, pois temos 4.000 clientes máis uns 2.000 empleados, como un pequeno concello de Galicia. Estamos aquí en Imagen, que está dentro dun enclave natural, cheo de murcegos, unha das covas das maravillas de aquí de Punta Cana, Bávaro. Chegamos aquí foi un par de anos con idea de vir a traballar, levando xente de un tranxeiro, voando paseos turísticos. Jorge é da Coruña e como bo deportivista faiselle moi duro ir ao estadio de Riazor só un par de veces ao ano. Con ele e uns amigos veremos como se vive o verano eterno de Punta Cana. Bos días, Jorge. Bos días, que tal, como estades? Son de Coruña, levo aquí 4 anos, estou agora traballando aquí no Hotel Dreams en Valladolid. Levo un ano aquí, moi ben, de excelentes habitacións, disfrutando o Caribe un pouco. Bueno, e onde nos vas a levar? Pois vamos a ir a Illa Saona, a ver un pouco os manglares aquí da zoa, unha excursión moi típica dos turistas que veñen a Punta Cana e República Dominicana e a pasar un día polo Caribe. Temos aquí uns amigos que nos van a acompañar, que tamén son galegos de Coruña e Ourense. Hola. Aquí está Paula e Xavier. Que tal, amigos? Ben. Paula. Bos días, teñan todos. Bos días. Preparados para dar unha voltiña? En eso estamos. Eu traballo para Adolfo Domínguez. Eu estou traballando estuve desarrollo sostenible a favor del turismo e como embajador do Coruño non teño máis que decir que simplemente vámonos. Vámonos. Pois veña. Veña. Xa estamos entrando na zona de Dominicus, a zona onde reside moito italiano. É un residencial que teñen a parte do Beach Club, hai unhas palapas, piscina de auga natural, a verdade, un dos mellores sitios aquí na zoa para pasarse un día tranquiliño. Aquí isto é o faro de Iberostar, que é máis ou menos como a Torre de Hércules, un sitio moi entrañable onde nos reunimos noites e noites, noites largas e longas de pedra. Esta área que estamos aquí vendo detrás é parte del Parque Nacional del Este. Aquí hai unha gran cantidade de manta raya, tiburón tigre, entre outros, pero non son agresivos, non os poñades nerviosos, Antiguamente era unha zona poblada por os lugareños, aproveitaban os recursos naturais que vedes as entradas das covas para refugiarse das tormentas. Todavía andan pescando por acá y cuando lo coge la noche tiran el ancla y se meten ahí debajo de la cueva y ahí amanece. Todo esto es Parque Nacional. Agora estamos entrando aquí na zona dos manglares, tamén dentro do Parque Nacional del Este. E como sabedes, esos son, digamos, árbores que nacen directamente do mar. Agarran a auga do mar, auga salada, a converten en auga dulce. Mira, por aí vai un pescador. Hai langostas, carei, moita barracuda, que tamén son os sitios onde veñen a reproducirse. Esta zona que chaman abanico, aí é onde vamos a parar a comer un poquinho, que xa é hora.
Bueno, auga, sabedes, para un galego estar aquí é increíble. Xa despois de uns anos fora, imposible darse un baño aí en Riazor e Orzán. Imos para lá, non? Para Vamos comer. para lá. Bueno, aquí se queredes levar facer las típicas siesta española, que podedes? Isto é a idea de vir ao Caribe. Vostedes saben por que ninguén durme debaixo das palmeras? Polos cocos. Que? Pois que aproveite, Moitas gracias. Non hai arroz con chícharos ni patacas novas, pero xa sabe. O arroz de Betanto é que o temos. Agora imos a unhas piscinas naturais, aquí pretiño, a ver estrelas, un poquinho de coral, esas cousas. Pusimos al lago, vamos. Me vas a ver, guardas todas mis poesías en cuaderno y tu imaginación te hace creer que soy el hombre tan perfecto sin saber que igual que tú yo tengo mis defectos. Yo soy tu amor platónico, ya sé. Usted me ama solo por mi voz. No me Noso amigo Borja de Madrid, que está en unha piscina, sabedes que non hai pé, pero é onde podemos verlas aquí, telas na man, se nota como fai a ventosa, pero non se pode sacar moito do mar. Bueno, se è un programa de un poquito de promozione, aplica de mariposa aquí. Pois nada, vamos facer aquí un brindis por todos os galegos no mundo, especial de República Dominicana para Galicia. Especial para Ourense. Y de la Coru, neno. Veña. Coru, por favor. Me falta lúa. Dai. Cando comezou a crise, David atendeu as recomendacións dun amigo e veu traballar a Punta Cana. Con el coñeceremos máis polo miúdo como é a vida dominicana no interior do país. Boas. Bos días, David. Como estás? Moi ben, e ti? Benvidos. Estou sendo vos a miña moza Natalia. Hola. Buenos días. Bueno, sou natural de Arcade, aí no Concello de Sotomayor, e a miña, bueno, aquí traballo de xerente comercial nunha empresa de equipo de hotelería a nivel do Caribe. Vamos a ahora empezar aquí o camiño, vamos a ir camiño a Vallaibe, ao que é a carretera de Punta Cana a Santo Domingo. Natalia, ven con nós? No, vennos solo a saludar, a decir hola, bon viaxe, na vais a quedar aquí. Moi ben. Vamos a despedir agora. Pues encantados de conocerte, Natalia. Veña, hasta logo. Le informamos que este y todos los domingos Club Gallístico Fiuta le tiene 5.000 pesos a la pelea más rápida. Que vaya follón hai aquí, non? Sí, no, aquí, bueno, aquí a zona de parada dos autobuses que se moven pola zoa e logo os carguas coa música sempre a todo volumen. Aquí é imposible, o sea, tranquilidade aquí non existe. Pues veña, tiramos. Vamos para lá. Chegamos ao Ceibo. É un pequeno pueblo que está ubicado entre o que é Bávaro, Punta Cana e a zona de Higüey. Vamos a un pequeno colmado típico de aquí, onde podes mercar de calquera cousa. Isto é un plátano, é un dos alimentos básicos aquí en República Dominicana. Ainda que parece que doce, non é nada doce. Emplégase para facer o famoso mangú, que é o desayuno de aquí. Venden gasolina, xeo, auga en galóns, porque é verdad que o sistema de auga no país non funciona ben, tens que comprar sempre agua embotellada. Vamos por acá. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, pues como podedes ver, este é un típico colmado onde a xente pode mercar todas as cousas, o que son os refrescos, aspirinas, bebidas, bueno, produtos pos nenos, combustible, pues se te quedas sin combustible, para poder sobrevivir neste tipo de sitios onde os grandes supermercados están un poquinho longe, están a 50-60 kilómetros de aquí. Como os nosos de antes. Sí, os nosos de antes, os de toda a vida, onde estaban aquelas básculas das libras. De feito, temos aquí unha. Sí, justamente, sí, mira, falando diso. Bueno, pois estas son as típicas casas dominicanas. Como podedes ver, están feitas a base de madeira un poquinho uralita.
A verdad que o cemento teñen moi pouco. Son moi frescas, a pesar de ahorita son bastante frescas, sobre todo no verán. E nada, normalmente teñen 2 habitacións, unha cociña e un salón, e os baños normalmente están fora. Isto é unha igrexa, ainda que vos parezca mentira, bueno, República Dominicana son moi religiosos, pero tamén hai moitísimas ideoloxías dentro da propia iglesia. Están os iglesias de Dios, os presbiterianos, os católicos, os cristianos, e outra infinidade de órdenes religiosas que ninguén coñece, menos aquí. E nada, entón, pois mira, para que vedes, esta é unha pequeniña da zona do Seibo. Nada, ahora imos a Higüey, que é a capital da provincia de Altagracia, que é onde nos ubicamos. É moi tranquilo camiño, non hai moitas casas. Pois nada, estamos aquí na entrada de Higüey, no polo que se chama Na Outra Banda, onde vamos a ver pois as típicas carnicerías da xente de aquí. Como podedes ver, está ao lado da carretera, a plena temperatura ambiente. Por iso a xente aquí normalmente todo come a carne moi cocida, para que calquer tipo de xermen, polo menos, pois matalo. Bueno, esta típica longaniza de aquí, que se fai con carne de porco, o famoso noso churrasco, as tiras, a grasa do porco, un poquinho, digamos, o que o de aquí, bueno, matadoiro, que aí está dentro. Galego do mundos. Si tú estuvieras, sé que mi mundo sería diferente. En el destino mi mundo y su suerte volverían sueños de primavera. ¿Cómo está, maestro? Buenos días. Mira, cuénteme algo de la catedral. ¿Cuándo construyeron la catedral? Bueno, la catedral fue empezada a construir en el 57. En el 72 la inauguraron. ¿Usted estuvo en la inauguración? Yo estuve en la inauguración. Yo soy nativo de aquí de Higüey. Higüeyano, de cepa. Correcto. Mire, ¿y es importante la basílica para la gente de aquí de Higüey? No, claro. Dicen que hay un 80% de católicos aquí en la Altagracia. Muy bien, pues muchas gracias. Siempre. Para nós, bueno, o que somos os estranxeiros, bueno, a Virxen de Altagracia é o centro máis importante religioso que hai aquí na provincia do Leste. Que a mí la vida se me está acabando, que tanto el alma me está destrozando, y aquí en mi pecho no caben más penas. Si tú estuvieras. Nada, vimos comer, comida dominicana. Vamos. Pois isto é unha comida típicamente dominicana. É un mofongo. Vámoslo cortar polo medio para que o vexades. A base do mofongo como tal é o plátano que falamos antes, o plátano verde, que se vai majando con cebolla, allo, un poquinho do que é o touciño frito do porco. Vaise majando nun mortero e ao final, cando está completamente majado, queda a forma, non? Oca no medio. En este caso vai relleno do lambí. O lambí é un marisco, é un tipo de crustáceo deste tamaño, máis ou menos, o cal, cando se captura, collese, extraese a carne e cócese, non? Con unha salsa que é unha salsa criolla. Isto normalmente comese con arroz, coas habichuelas vermellas e o aguacate. Pois nada, ahora que xa temos aquí aberto, xa podedes ver a boa pinta que ten, pois imos comer. Veña, bon proveito. Pois nada, xa salimos de Higüey, despois de comer, pois agora estamos pasando pola zona dos cañaverais, que, bueno, como sabedes, aquí en República Dominicana elabora ron, feito de moi boa calidade. Entón aquí están as plantacións onde collen a caña, logo mandan a vía tren a Romana, onde está a central romana, e aí fan o que o jugo de azúcar, o que fan logo o mosto e logo a partir de aí o ron. De feito, en República Dominicana a única vía de tren só úsase para o transporte de caña. Que é o que máis te chamou a atención da cultura de aquí? A alegría, a simpatía da xente. Sí. É increíble, o sea, a xente, ainda que non teña nada, sonríe, viven o día, pero
sempre sonrindo. Bueno, a nivel persoal, atopimos aquí, é o primer punto. Natalia. É como che dixen, un país de oportunidades, ¿no? Donde podes intentar facer cousas novas. Pois nada, veña, xa chegamos aquí a Valladolid. Vamos ao asunto de Pablo, que está aí diante de nós, que é un amigo aquí da Confraternidade Galega de República Dominicana. Pabliño, que? Como vas? Aquí, sabes, con esta xente. Bueno. Como vas tú? Ben, todo ben. Pois nada. ¿Qué tal, Pablo? Hola, ¿cómo estades? Vos deixo, divos na man aquí de Pablo. E nada, aproveitamos a ocasión para a xente de Arcade, xente de Paredes, aí no Concello de Vilaboa, e hasta a próxima. Muy bien, pues muchas gracias, Nada, David. un placer. Un placer. Gracias. Chao. Bye. Pablo, cuídate. Veña, cuídate. Chao. Bueno, pues son de Carballo. Vin traballando cos casinos e eso, e agora pues, montei unhas bancas, casas de apostas que lle chaman ali, e en eso estou. Bueno, pues isto é a banca deportiva, casa de apostas lle chamarían aquí é unha banca deportiva. Como vedes, pues bueno, temos unhas máquinas de ruleta, máquinas de blackjack e póker, e o máis importante, o que é fundamental dunha casa de apostas son as apostas, non? Esta é a pizarra, estes son os equipos, por exemplo, da liga de aquí. ¿Liga de qué? Esta é a liga de béisbol. Aquí o deporte fundamental é o béisbol. Tanto día soñando co béisbol. Vendemos, como vedes, de todo. Béisbol de México, béisbol de Venezuela, o fútbol universitario, o baloncesto europeo tamén vendemos. O equipo do Obradoiro de Santiago, pois podes apostar aquí na nosa banca, verdad? É curioso. Eso antes non se podía, ahora xa así. ¿Y cómo te metiches nesto? Bueno, traballaba en casinos, verdad? Abrimos uns socios, con os compañeiros, abrimos unha banca, ahora temos 4, uselle moito xogar a todo, xogan a todo. Non é como en España, que é un tabú, está mal visto. Aquí é algo do máis natural, non? Podíamos dicir que casi todo o mundo aquí xoga. Salió el 5 otra vez, me pelé. Perdiste. Ya perdí ahí. Ya, se fue en los cuartos y ya. Se vos fixades aí, non menores, non armas, non? Aquí é algo moi habitual que a xente leve armas. Pero que é legal no país? Sí, son legais. Hai que telo permiso e son legais. Aquí prefiren primeiro comprar a arma, despois a comprar un coche, unha moto. O primeiro comprar unha pistola, non? Bueno, como en Estados Unidos. Pues seguro. Estamos chegando xa a miña casa. Esta é. Esta é a miña filla. É a tua filla? Ai, sí, mira, pequena tamén. Hola. Hola. Bueno. Esta é a miña familia. Isabel, ella es Juanita, mi esposa. Hola. ¿Y esta pequeña? Zaira, la pequeña. Pues nada, esta, como vedes, a casa, que xa vos digo, pequena, pero bueno, por lo menos é un sitio tranquilo, está... Aquí, ademais, isto da cociña, non hai... Como alá cociñas aparte, eso non hai aquí en ningún sitio, non? Por moito que busques, non vas a topar. Parece que a pequena ten prisa por ir á playa, non? Sí. Sí, a esta encanta a playa, eh? Isabel está todo o día bañándose, a outra xogando na nena. Zaira. Esta é a playa grande de Valladolid. Todas estas lanchas que vedes por aquí é de que a maioría da xente de aquí do pobo dedicase ao transporte de xente para ir a Saona. Eles gustalle moito a playa. Solemos vir, sí, a esta ou unha das pequenas, a calquera, pero solemos vir bastante a playa, sí. E ás veces saio de traballar ás 7, ás 8, que xa é de noite, e vimos coas nenas, se bañanse igual. É un sitio moi tranquilo, o que máis me gusta quizáis do pobo. Nada, espero que os gustara todo esto, ¿verdad? Sí, muy bonito. Bueno. Juanita, marchamos. Adiós. Bueno, Pablo. Veña, hasta outro día. Veña. Chao, bye. Adiós. Juan chegou á República Dominicana para traballar nunha empresa de peixe conxelado e despois de 8 anos no lugar é o director de compras dun importante hotel. Boas tardes, Juan. Que tal? Esta é a tua casa? Sí, vivimos aquí nun apartamento, máis a miña moza, e é aquí onde vivimos agora.
Vide por aquí, que os enseño a casa. Bueno, pois aquí onde vivo. Unha casiña pequena, pero, bueno, acolledora e o mellor que ten é a terraza, que agora ides ver. Isto é a terraza. Isto é, bueno, a terraza e aquí xa está o campo de golf, que, mira, aquí podedes ver xente xogando. Aquí a partir das 6 da tarde xa non xogan e sales dar un paseo co que teña cos pequenos ou con que queiras e ven moi ben despois de acabar do traballo. Por que a que te dedicas? Eu son o director de compras dunha cadena de hoteles aquí no país, de Bahía Príncipe, a que máis habitacións ten no país, ten máis de 5.000 habitacións. O tema inmobiliario baixou bastante aquí. Pa o que é o país é caro, pero po que é España non. Por exemplo, pois onde vivimos nós costanos como 600 euros ao mes, non? Solo? Sí, 600 euros, o que pasa que aquí o que é carísimo, por exemplo, é a luz. Para que vos facades unha idea, este mes viñeron nos 200 euros de luz. Vou vos presentar ela é Brenda Méndez, que é a miña moza desde hai... Canto tempo? Casi 4 años. Tanto? Sí. Pois 4 anos, Sí. estamos aquí. Brenda, ¿tú aún no has ido por Galicia, o sí? Todavía no me ha llevado Juan. No ha querido llevarte. No. Bueno, que ve. ¿Son muy distintos los gallegos de los dominicanos, por lo que tú conoces? El carácter. Nosotros somos un poco más relajados. Llevan un poquito más viendo las cosas en serio. É que aquí nada máis, aquí hai dúas velocidades. Lenta e moi lenta. Entón, por eso é a cousa. Pero somos felices. Mucho. Sí. Pues é o que importa. Es así. Veña, vamos a pegar aí, a ver se matamos un pato daqueles. Hombre, a ver se non. Vamos aló. Y no se levantan, cabrones. Brenda, ¿a ti te gusta el golf como a él? Me parece un poquito aburrido pasar horas y horas debajo de tanto sol pateando una bolita. Totalmente en desacordo. Eu levo 3 anos e medio xogando. E antes eu era dos que pensaba que isto era un deporte elitista, que pa xente que non dá golpe, que tal e que cual. E un amigo meu dixome, vai tomar unha clase e tal, e... Home, costa moito traballo primeiro, pero... E aínda tamén che vale incluso despois, porque co tempo aprendes a ser máis calmado, a pensar as cousas con máis frialdade ou máis tranquilidade. E valeche pa a vida, sabes? Que é relaxante. Moi relaxante, absolutamente. Cando botas a bola pa a auga non relaxa moito, pero bueno. Me imagino. Juan, a onde nos levas? Pois agora vamos ir ao que é a zona de Punta Cana, xusto. Vamos palo. Imos. Vamos ver o mar, vamos ver unhas playas chulas, nun campo de golf, un sitio moi bonito que merece a pena ver. Campo de golf de Punta Cana, un dos máis exclusivos do país. Aquí tendes Punta Cana. Juan, como decidiches ir por aquí? Pois vin no 2003, en setembro, con unha empresa da Coruña a vender peixe e vexetais conxelados. E nada, despois de un ano, pois ofreceronme traballo nun hotel e entrei no mundo das compras. Bueno, eu encárgome de facer os acordos corporativos, non? Loitar aí para que traían o mellor produto posible o máis barato posible, non? Estou comprando con cerca de 20.000 ovos todos os días, por exemplo, non? Ou unha tonelada de mayonesa, non? É unha cousa que chama moita atención. Vin un pouco a aventura, como ven moita xente, pouco a pouco, ao final, aquí é onde teño a vida agora mismo, e coa crisis que hai en España, daqui non me movo, de momento non. Hola. Hola, bienvenidos a Playa Blanca. Este é un club de playa, é moi típico aquí en Punta Cana, un restaurante bon, na mesma playa. Agora en novembro a temperatura, bueno, baixa 5 ou 6 grados xa esta hora. Agora estáse moi ben, porque a mediodía e no Brau fai moita calor e coa humedade que hai, sempre todo, aí son os 32, 35 grados e pásase moita calor. Entón agora baixas os 25, 26
Bueno, eu hai 8 anos que non poño un jersey, entón... Non ves moito pola playa, non? Non porque é o de sempre. Cando a tes ao lado, non vas. E se non a tes, entón é cando queres ir. Entón, cando tes vacacións, pois vou a España, a Galicia e se non, pois traballar. Bueno, pois mira, este é un dos locales que, bueno, vimos así pola noite, un licor store que, pois máis ou menos como un supermercado, e que tomas as copas na terraza, non? É moito máis barato e bueno, xuntase moita xente, está moi ben. Poñe música e tal, é como un botellón, pero controlado. Vamos para dentro. Sí. Hai un amigo noso aquí de Cospeito que vamos a saludar agora. Aquí outra cosa non haberá, pero a cerveza fría que non falte. Bueno, aquí presento vos a Jaime Cruña, máis conocido como Tío Jaime. Como foi o de vir por aquí? Ben, viñen para probar aquí un ano aí con a empresa mallorquina, unha empresa hotelera. E logo decidimos montar, bueno, cadrou montei un restaurante. A cultura aquí é diferente, outra maneira de pensar. Aquí vivese máis ao día, en España pensase máis no futuro. E aquí vivimos ao día, solo ao día. Vos deixamos aquí de festa. Pues nada. Saludos para todos en Galicia. Un abrazo para todos. Hasta luego. Ángel e Rosa son un matrimonio de Vigo que leva 3 anos en Punta Cana. Establecéronse aquí grazas ao espírito aventureiro de Ángel, que veu para montar unha empresa de voos ultraliseiros. Hola Rosa, hola Ángel. Hola. ¿Qué tal? Vimos de Vigo, os dous, nos dedicamos a voar nun ultralixeiro, en un flyboat. E noso traballo é levar xente, turistas, a pasear no ultralixeiro. Ese é o traballo del. Eu traballo nunha empresa aquí en Bávaro, na administración dunha empresa. Entón, como foi a idea de vir por aquí? Bueno, chegamos aquí fai un par de anos con idea de vir a traballar levando xente en ultralixeiro, voando paseos turísticos. Vimos de vacacións, gustou o noso sitio e aquí estamos. No principio viuse el só para cá, eu tiña lá o meu traballo e por se acaso as cousas non iban ben e despois de 6 meses decidín, pois, tirarme a piscina e vir para cá tamén. Como Galicia nada, pero aquí se está ben. Este é Emiliano, o meu axudante e o apoio en terra que necesito para poder voar. Hola. Buena, hola, ¿cómo estás? Yo soy Emiliano y estamos aquí, ya ustedes saben, de copiloto del jefe Ángel aquí. Emiliano é dominicano, moi borrapado. O sea, soy dominicano, de donde se dice que se entra para adentro y se sale para afuera, se sube para arriba y se baja para abajo. Así que ya ustedes saben, diversión para todo el mundo, ¿eh? Pois imos dar unha volta, entón? Sí, claro, por suposto. E además va a ser con un bo piloto. O mellor piloto que hai en Bávaro, que sepa. Sí. Ojalá que llueva café en el campo, que caiga un aguacero de yuca y té, del cielo una harina de queso blanco y al sur una montaña de berro y miel. Ojalá que llueva café. Cerro, el trigo y Mapue, baja por la colina de arroz graneado y continúa el arado con tu querer. Ángel, Rosa, cambiou vos moito a vida ao vir para aquí? Sí, completamente, claro. Esta é unha vida completamente distinta que a podes levar en Galicia. Por un lado, porque estamos no ansia da familia, dos nosos fillos, que temos 2 fillos de 27 e 22 anos, Dani e Diego. Hola. E, por outro lado, pois, o modo de vida, o clima, o xente, todo. Moi ben, Ángel, pois encantados de conocerte. Nos imos con Rosa a dar unha volta. Vale. Veña, chao. Chao.
Ven. Chao. Bueno, vamos ensinar unha fábrica de tabaco. Vades ver como é o proceso de fabricación dos habanos, dos puros. De acordo? Vamos, vine conmigo. Hola, buenas tardes. Muy buenas. Hola, Luis, ¿qué tal? Hola. Presento vos a Luis, el encargado desta fábrica de tabaco. Vai vos explicar un pouco como é o proceso de manufactura do tabaco, de acordo? Estas son las diferentes hojas. Aquí tenemos el ligero, que es el tabaco más fuerte. Mezclamos las diferentes hojas y de acuerdo a la mezcla que implementemos podemos hacer un puro suave, fuerte o de un sabor medium. Luego que el chico aquí mezcle el tabaco, lo llevamos al molde, luego que lo llevamos al molde, lo llevamos a la prensa para darle lo que es su figura y luego le damos lo que es la definición con la última hoja que es la capa. Nuestro tabaco proviene de la parte norte del país, que es Santiago, en una población llamada Villa González, que es la tierra mundial del tabaco, donde se produce el mejor tabaco del país y posiblemente del mundo. ¿Se hacen todos a mano? Sí. O sea, el buen puro nunca será sustituido por una máquina. La diferencia entre el puro y el habano es que el habano es porque es la capital de Cuba y se le llamó habano. El puro es el dominicano, que por eso se le llama puro, porque no contiene aditivos. Es algo sencillamente natural. El puro es sinónimo de elegancia y de estatus. Como decimos aquí, no es para el que quiere, sino para el que puede. Efectivamente. Ben, agora vou ensinar a cava, que é o lugar de almacenamento dos cigarros unha vez que xa están manufacturados. Aquí neste lugar teñen unhas condicións de humedade específicas para que se podan manter e manter o seu sabor por moito tempo hasta que os clientes os compran. Ben, agora mesmo estamos no cruce de Friusa, que ven a ser o centro neurálxico do pobo de Bávaro. Está complicado, ¿eh? Isto é un carguás, é un lavadeiro de coches. Bueno, aquí a xente ven, aparte de que ven a lavar o coche, podese tomar unha cerveza. Aquí de noite pois se baila, hai música, hai moito ambiente. É un típico sitio dominicano. Ben, aquí podedes ver o cruce, como vos decía, e aquí é un pasa por onde poidas. Non é un cruce normal, típico, tal e como nos o coñecemos en España, en Galicia. A verdade é que non hai tantos golpes como parece, por o que se ve, que podería haber. Parece ser que cando estaba o semáforo en funcionamento era peor todavía. Entonces, ao final, creo que o desconectaron a propósito, xa, para non ter que estar aí parados. E aquí non saben o que é un semáforo. Yo solo sé que tú te vuelves loca conmigo. Aunque yo no he comido nada fino, que no sea un catador de vino, solo sé que tú te vuelves loca conmigo. Ay, ay, ay. Hey, yeah. Ben, agora vamos hacia o meu chollo, o meu traballo. Vou presentar a dúas compañeiras que son españolas tamén. Unha é galega, a outra é de Murcia, de acordo? Hola, chicas. Hola. Hola. Ben, presento vos. Ela é María Xosé, é de Vilagarcía de Arousa. Ah, outra galega. Sí. ¿Qué tal? Ela é Maribel, é de Murcia, de Cartagena. Ah, muy bien. Bien, a mí la verdad me enganchó el clima. El clima, soy una apasionada del sol, de la playa, de la luz. Y eso, la verdad que pues vine destinada y al final fui cambiando de empresa y de trabajo y muy contenta. Bueno, Rosa, chicas, moitas gracias por a visita. Nada, disfrutar de aquí de Punta Cana. Muy ben, gracias a vos por esta oportunidade. Bueno, recordos a toda a familia e a todos os amigos de Vigo. Nada, aquí nos quedamos no traballo, de acordo? Muy que ben. pasedes ben. Veña, moitas Ata gracias. pronto, gracias. Chao. Chao.
Rodrigo é de Lugo e leva 3 anos traballando na República Dominicana. Con el e un amigo veremos como é a noite de Punta Cana nunha discoteca moi especial. Buenas noites. Que tal, Toño? Como vas? Son de Lugo, xa levo preto de 3 anos aquí. Cheguei de Ibiza buscando novos horizontes e, bueno, aquí estou no Departamento de Alimentos e Bebidas como director adxunto de dos hotéis do complexo Palladium e Royal. Bueno, traballo un pouco no que é a parte de bares, restaurantes e cociña. Entón, que nos vas a ensinar? Nada, un pouco a noite de aquí de Bávaro, Punta Cana, e compartir un pouco cos meus amigos de aquí da zona. Moi ben, vale, pois vámonos, ven. Estamos aquí en Imagine. É unha discoteca? Sí, pero con un tanto especial, non? Aparte de que ten unha capacidade de ata 4.000 persoas, está dentro dun enclave natural, cheo de murcegos, en medio dunhas grutas naturais de fai 4.000 anos, algo que sería impensable en España, bueno, que aquí fai unha mistura entre o espectáculo natural e unha das covas das maravillas de aquí de Punta Cana, Bávaro. Agora vos presentar a un amigo que curiosamente estudiou na universidade comigo, está traballando tamén aquí. Frederic, que tal, como vas? Que tal, Rodri? Como vas? Cheguei onte, estive de vacacións 20 días ali coa familia e agora volto ao traballo, ao duro traballo. Traballades xuntos ao hotel, entón, non? Sí, traballamos xuntos, eu encárgome da parte de calidade e medio ambiente. Como é o día a día? O día a día erguémonos moi cedo, ás 7 da mañá, o mínimo que traballamos 11 horas. Mínimo? Mínimo. O día que saes ás 7, 6, dices, ei, hoxe só traballei 11 horas. Hai veces que estamos hasta 14. É o traballo duro, pero é o que nos gusta. E que botades de menos de Galicia? Bueno, a comida, sobre todo, como dicir, oruxo, viño, todo. Chorizo, pulpo, infinidade de cousas. De eso que non nos trouxetes para aquí. A auga, aunque non o creas. A auga mineral. Aquí é purificada. Ten un tratamento especial. Nunca é como a auga de ali. Anda, que curioso. Bueno, entón, nos ensinades un pouco como é isto por dentro? Sí, vamos camiñando. Bueno, chegamos á porta do castelo. Vou presentar aquí a Euloxio, que é un amigo e tamén o propietario da discoteca. Ei, que pasa, Eulogio? Como vas? Que tal? Buenas noites. Porque no eres gallego, ¿no? No, no soy gallego, pero viví en A Coruña un tiempo. Bueno, entonces casi. Casi. Oye, vaya pasada de sitio, ¿no? Sí, es bonito, más o menos bonito. Es más o menos bonito. Es más o menos bonito. Aquí hai incluso hasta morcegos, como podedes ver nos diferentes recovecos da cova. E non son perigosos? Ostras, de verdad, sí. No. No son peligrosos para nada. Están alquilados aquí. Sí. Están alquilados. Son caros. No son caros. Bueno, Eulogio, pues muchísimas gracias. Estupendo, muchas gracias por haber venido a Imagine Punta Cana y que tengáis suerte con el programa. Entramos, agora ides ver que hai un par de salas, hai unha de música internacional, algunha bachata típica do país, e despois hai outra electrónica, e tamén hai un apartado para zona VIP, algunha festa privada que se soe facer. Aquí ata 6 da mañá podes estar gastando pista, como decimos ali. Bueno, rapaces, moitas gracias por todo. Vos deixamos de festa, non? Sí, un pouquiño. Imos seguir. Vémonos. Bella, galegos. Hasta logo. Ata pronto, chao. Ata logo.
Leandro leva 7 anos en Punta Cana. Actualmente codirixe o grupo hoteleiro Gran Palladium e xa formou unha familia aquí. Con el coñeceremos de preto como é un hotel de todo incluído. Bos días, Leandro. Hola, bos días, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Moi ben. Son de Muros. Levo aquí xa 7 anos traballando como director de alimentos e bebidas deste complexo hotelero que está conformado por 4 hoteles, o complexo Gran Palladium. Pois, bueno, é bastante dinámico, aquí non, gracias a Dios non tes tempo a aburrirte e sempre estás entretido. Bueno, se queredes, vides a dar unha voltiña comigo e ensinevos un pouco o hotel, de acordo? Veña, vamos. Perfecto, imos logo. Bueno. Hola, que tal, Leo? Como va todo? Bien. Mira, vos presento aquí a Leo, que vai ser que nos vai dar unha voltiña no buggy polo hotel. Mellor no buggy, para non cansarnos moito. Leandro, isto parece como unha cidade. Sí, no, a verdade é que, como vos dixen, isto ten 1823 habitacións. Cando o hotel está cheo, pois temos 4.000 clientes máis uns 2.000 empleados. Casi, vamos, como un pequeno concello de Galicia. Como toda boa cidade, pois ten 14 restaurantes e 23 bares. Sí que sí. O sea, porque tienes como alcalde ou vicealcalde, non? Como regidor. Bueno, un pouco do... Son o director residente de alimentos e bebidas e levo que ven a ser casi a metade da plantilla, pero, bueno, levo unha das partes máis importantes do hotel sen desmerecer o resto dos departamentos. Bueno, xa chegamos aquí ahora. Aquí temos unha pequena capilla donde unha vez a semana ven un padre e oficiase misa para todos os clientes que devota lle gusta ir á misa. Pois damos esta opción aquí. Ven moita xente á misa? máis ou menos unhas 50-60 personas, máis ou menos. Como temos moitos clientes de diferentes religións, pois non... Depende da época do ano. Aquí temos o gazebo este, onde facemos moitas bodas. Está preto do mar. E, bueno, aquí sobre todo facemos renovacións de votos e bodas civis. A previsión que temos para este ano é chegar ás 300 bodas. Os clientes que suelen casarse aquí no Caribe, sobre todo o gazebo ou dígase na praia, é o cliente canadiense e americano. Sí. Que tamén por proximidade gustalle moito este tipo de eventos. E os galegos ou os españois? No, aquí o que ven é moito galego e moito español de luna de miel. Dende o mes de maio hasta noviembre son moito, aproveitando a primavera e o verán, veñen moitos españois que pasan aquí a luna de miel. Pero casan alá? Sí. Bueno, agora imos ver un cachiño de playa, que estamos no Caribe e ainda non vimos nada. ¿Qué tal, Obando? ¿Cómo estás? Muy bien, muy bien. ¿Y tú? Muy bien, mi hermano dominicano. Así es. Para que le expliques aquí un poquito en qué consiste tu trabajo y cómo haces para tener aquí a todo el mundo contento. Bueno, es simple, ya que nuestro trabajo, por su nombre, bien claro está, animación. ¿Cómo hacéis para tener contenta a gente de distintas culturas? Nosotros nos enfocamos un poquito en qué es lo que a ellos les gusta, cuál es su vivir en su cultura. Entonces ya nosotros aquí con un toque dominicano, pues ya le metemos un poquito de esa alegría y sobre todo le metemos nuestra música, que es contagiosa para ellos, y pues se repiten, porque esto le deja una linda experiencia. Muy bien, pues muchas gracias. Bueno, pues un encanto. También le digo a ustedes bienvenido a nuestro gran Hotel Palladium y sobre todo al Caribe. Chao. Chao, Bando. ¡Galegos del mundo! ¡Bienvenidos a Punta Cana! Leandro, como chegaste ata aquí? Pois, bueno, miren, eu estudiei en Santiago de Compostela, no Centro Superior de Hostelería de Galicia, e fixen os últimos 2 anos de prácticas, fixenos xa nesta mesma empresa en Ibiza. Deron a oportunidade de facer un training de dirección de 6 meses aquí. Cheguei aquí con 23 anos, solteiro, e nada, a día de hoxe pois estou casado cunha fermosa muller dominicana, Ana, a miña muller, que a conoceredes desde logo. Temos unha filla, e tamén pois ven outro neno de camiño agora para Navidades. Enhoraboa. Moitas gracias. Agora estamos no hotel de Royal Suite Turquesa, que é o hotel de gama superior que temos dentro do complexo. É un hotel solo para adultos, non se permiten nenos. Caracterízase por ser tranquilo, ten unhas comodidades e servicios que non ten o Gran Palladium. Esta é unha habitación deluxe suite, como ides a ver. Aquí temos unha cama bastante amplia, co seu dosel. O que é a decoración e todo, pois é moi acolledor para parellas e recén casados. Depois hai 2 televisións, se queren estar no sofá sentados, co seu DVD ou dende a cama, un jacuzzi moi ben decorado para a ocasión, o baño tamén é moi amplio, e logo ten a súa peculiaridade, que quero que vexades vos, pois quen se pode resistir a unha piscina aquí, xusto na habitación.
el momento para preguntarte si es que al pasar tanto tiempo pudiste olvidarme. Veo en tu dedo un anillo y en conclusión te casas al final de agosto y aquí estoy yo. Con la misma... Pois agora ides a conocer a miña familia que me está agardando por aquí. Mira, aquí están. Hola, mi vida, ¿qué tal? Un besito. Hola. Esta é a miña muller, Ana. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Esta é a nosa filla, Nelis. Saluda. Hola, Nelis. Qué guapa. Gracias. Ana, entón, vos coñecedes Galicia? Sí, me encanta. Sí. Que é o que máis te gusta? Las navajas. El arroz con bogavante. Están deliciosos. Sabe pouco, ¿eh? Bueno, non sabe nada. É loco. Mi suegro dice que me gusta lo exquisito. Como é eso de vivir nun hotel? Home, aquí hai unha frase, unha expresión moi famosa dun hotel que din que é dunha bachata moi conocida que é unha jaula de oro. Telo todo e non o tes todo ao mesmo tempo. Logo está a calidade de vida que teste que esforzar por logo sair do hotel e un pouco pois coñecer xente e relacionarte con ela, porque senón podes te meter nunha monotonía que non... Que aburre. Que aburre, exactamente. Vale, Anelis, ¿y tú sabes hablar gallego? Los números los sé contar. ¿Y alguna cosita más? Bos días, Ah, boas tardes, boas noites. Hola, Francisco, que tal? Aquí vos presento a Francisco Hurtado, que é o chef ejecutivo do complexo inteiro, leva os 4 hoteles. E aquí a ver se podes amosarnos unos platos típicos a base de langosta, que é o típico dominicano. Es una langosta a la parrilla, hecha con una salsa de ajo y vino blanco. Ese plato lo tenemos todas las noches acá en el Royal. Y ya cuando el cliente la pide, la hacemos al instante y toma un máximo de unos 15 minutos. En 15 minutos ya el plato está listo. Y todo es hecho al instante, el mismo día todo. Trabajo importante. Sí. Ah, mira, está por aquí el señor Raimundo Segarra, director general del complejo. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. ¿Vienes a jugar fútbol con nosotros? Bueno, creo que no, porque el equipo de gallegos que hay aquí es muy fuerte y muy duro, así que me lo voy a pensar. Pois xa chegamos aquí ao campo de fútbol do hotel. Aquí cada vez xuntámonos todos os galegos que vivimos aquí pola zona. Moi importante dicir que nos xuntamos dos poucos lugares que nos xuntamos xente do Deportivo como a min, do Celta e algún do Compos, creo que tamén hai aquí. E aquí, bueno, somos a selección galega exiliada. E, bueno, aquí vemos aquí o noso gran equipo e o equipo rival que é o resto de España. Boas noites, como estades? A ver, moi boas. Que tal? Ui, pero aquí xa conhecemos moita xente, eh? Sí, aquí está a Juan. ¿Cómo estades? Que tal, Juan? Aquí, dalo todo. David. David, Frederic, que ¿Qué tal? tal? ¿Cómo estáis? Este, Eladio. Hola, ¿qué tal? Que tal, Eladio? E Iván. Hola, ¿qué tal? Buenas noites. Imos lle dar duro, coxe teñen bo equipo. Veña, de calogo. ¡Vamos, equipo! Listas para animar al equipo, ¿no? Listas. Claro que sí. Que ganen nuestros maridos. Ya lo sé, han venido difamando que no soy quien te ama y el que te realizará tus sueños. Además, que demoro como una ave picaflor, que miento si se trata de algo serio, no hay remedio. Prefiero que piense que soy un comediante, un sinvergüenza, y que no me entiendan. Lo cierto es que las cosas del amor, sin ti solo he vivido una miseria. Y piensa, necesito, solo piensa. Bueno, empate 3-3 o final. Moi ben, quedamos todos como irmáns e deixamos a pelea para outro día. Vale, Lume, a vos pago esta chamada se é verdade que tedes máis poder que a humana xente. Aquí e agora, facede cos espíritus dos amigos que están fora, participen con nós desta queimada. ¡Aplausos! Polo Celta, polo Deportivo, pola familia e polos amigos. ¡Saúde! ¡Saúde! Galegos polo mundo. Sí, no, es galegos no mundo. Hostia. ¡Galegos no mundo! ¿Cómo te llamas? Mali. Ah, muy bonito.
Malén Elizabeth. Muy bonito.